Na sábella baranda, entapizada de edras e de lirios, fuxe a sentar calada e tristemente fronte do templo antigo. Interminable precesión de mortos, uns en corpo no máis, outros no espírito, veu pouco a pouco aparecer na altura do direito camiño que monótono e branco relumbraba tal como un lenzo nun herbal tendido. Contemplou cal pasaban e pasaban collendo hacia o infinito, sin que o fixeren nela os ollos apagados e afundidos deran sinal nin mostra de habela nalgún tempo coñecido. E uns eran seus amantes noutros días, deudos eran os máis, e outros amigos, compañeiros de infancia, sirventes e veciños. Mas pasando e pasando diante dela, foron os mortos aqueles proseguindo a indiferente marcha camiño do infinito, mentre cerraba a noite silenciosa os seus loitos tristísimos en torno das tranxeiras na súa patria, que sin lar nin arrimo, sentada na baranda contemplaba cal brillaban os lumes fuxitivos.